Boa tarde. Imos proceder á conclusión do coloquio do situación actual dos museos galegos. Están na mesa Felipe Arias Vilas, director do Museo do Castro de Vilalonga, Xosé Carlos Sierra, director do Museo de Ribadavia, e No, ese non. Bieito Pérez Outeiriño, director do Xenuíno Museo das Peregrinacións de Santiago. Na carpeta que se facilitou a todos vostedes figuraba o texto elaborado polo Consello Galego de Museos sobre a problemática destas institucións en Galicia. Os que me acompañan na mesa van facer unha síntese daqueles puntos, daqueles aspectos que, dende a experiencia que nos dieron os coloquios organizados e das experiencias que se produciron noutros lugares, noutros contextos inmediatos a nós, creemos que poden centrar con certa obxectividade, ao menos, a todos os problemas que atinxen ao mundo dos museos no noso país, que son abondo e que veñen arrastrados xa desde hai moito tempo, pero que na situación actual entendemos que se están agravando todavía. Ten a palabra, en primer lugar, Felipe Arias. Ben, a min tócame facer unha pequena introducción a este relatorio común do Consello Galego de Museos. Para falar do Consello Galego de Museos, hai moitas persoas nesta sala que saben perfectamente de que falamos, pero hai moita xente nova e xente de fora, xente foránea, fora de Galicia, que non sabe de que estamos falando, cal é o antecedente, cales son os antecedentes deste Consello Galego de Museos que organizou este seminario patrocinado polo Consello da Cultura Galega. O Consello Galego de Museos, que moitos pensarán polo nome que é unha especie de institución ou de organismo oficial, non é tal cousa. En realidade, naceu a comezo dos anos 80, 1981 concretamente, naceu como pola necesidade que moitos dos profesionais que naquela altura traballábamos en Galicia, en museos, tiñamos de reunirnos, de coordinarnos, de falar de temas comúns, e se barallou que, non sei que pasou co micro, pero me oyen igual, seguramente. Se barallou a posibilidade de facer incluso unha asociación de profesionais de museos, como había outras e como hai outras. Daquela hubo contactos incluso con unha cousa que era un organismo que era a Asociación de Traballadores de Museos de Cataluña, pero o caso é que ao final se chegou á conclusión de que o mellor era facer o que se fixo, que un Consello Galego de Museos chamado así, pero en realidad é unha asociación de centros, é unha asociación de museos, non de persoas, sino unha asociación de centros acollido á lei de que había entón, a lei de 1964, creo que era, de lei de asociaciones de ámbito estatal, lóxicamente, naquela altura. Ben, isto xurdiu, xa digo, como necesidade de poñernos de acordo, de coordinarnos para moitas actividades. O certo é que empezamos 15 ou 16 museos, entre os cales estaban, hai que dicilo, prácticamente os máis importantes no sentido dos que tiñan máis visibilidade pública, de dependencia pública maiormente. É certo que tamén algúns museos da Igrexa, algúns museos privados, e tivemos, se me permiten a expresión, tivemos un éxito que non preveíamos. Éxito relativo, todo é. Por que digo isto? Porque a partir deses anos, dos anos 81, 82, 83, se estableceu, entre outras cousas, e non é pouco, o costume de ter coloquios galegos de museos aproximadamente cada 2 ou 3 anos, e así se fixeron 10 coloquios de museos, e ademais se produciu unha coordinación entre profesionais e entre centros que chegou a ser pois motivo de envexa de outras comunidades, mesmo de Cataluña, na que nós, en principio, nos mirábamos, non? Desde Cataluña dicían, non, é que vos tedes uns contactos que nós neste momento non temos, non? O certo é que, efectivamente, hasta o ano 2009, perdón, 2008, se celebraron 10 coloquios galegos de museos que tiveron as súas actas. Os tres primeiros reunidas nun só tomo e despois cada tomo coas súas actas, coloquios que reunían a profesionais e a centros de Galicia, pero tamén se enriquecían coa presencia de xente de fora de Galicia, de fora de España e de fora da Península Ibérica tamén. Os coloquios se dedicaban a distintos temas, a veces a un tema, a veces a dous temas, eran coloquios rotatorios, se viaxou por toda Galicia facendo estes coloquios, que, como digo, teñen todos presentes nas actas que están a disposición de todos vostedes e que están á venda, ademais, porque sería un motivo de ingresos para o Consello Galego de Museos. A cuestión é que estes coloquios e o propio consello, o funcionamento do Consello Galego de Museos, que obviamente era sin afán de lucro, os coloquios se facían gracias ao patrocinio da Administración Autonómica, da Consellería de Cultura, en concreto a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, pero é o ano 2008 cando é o último ano que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural financia, patrocinou estes coloquios e a publicación subseguinte das actas, polo cal, desde o ano 2008 non se celebran coloquios. E, de feito, este seminario que temos nós aquí non quere ser un coloquio máis de museos, aínda que algúns o poidan pensar, senón pois, unha cousa distinta que nos sirve para reunirnos, para falar de temas dos que xa vimos falando, pero non é a continuidade dos coloquios. O digo por si alguén pensa que este é o 11º coloquio galego de museos, que non o é como tal, non? De aqueles 15 ou 16 museos orixinarios, centros orixinarios, se pasou, me parece que 28 ou 29 no momento actual, ahora non recordo a cifra exacta, onde están, insisto, museos públicos, museos privados, museos da Igrexa, que ben é certo que participan mínimamente nas actividades e incluso na presenza. É unha asociación que non paga cuotas, entre outras cosas porque os museos non teñen para pagar cuotas, non? Pero o da cuota xa, á hora da verdad, é o de menos, porque o que interesa é o contacto e a tratar de abordar os problemas conxuntamente. Ben, xa, para ir rematando a miña parte. Á hora de afrontar este seminario, o Consello Galego de Museos pensou que había que facer un relatorio común, un relatorio do propio Consello, que dera un repaso a estes tres décadas, a estes 30 anos de vida dos museos en Galicia, e empezamos por unha cousa elemental, e era revisar as conclusións dos 10 coloquios de museos celebrados desde 1981 ao ano 2008, non? Como todos terán a experiencia, cando se miran as conclusións de todos estos dos congresos, seminarios, o primeiro que se ve é que as conclusións se repiten e as peticións se repiten. Ese é un indicio horrible, un indicio fatal de que efectivamente non se resolve nada do que se pedía e continuamente durante 30 anos se estiveron pedindo ás veces as mismas cousas, entre outras, precisamente a existencia dun marco normativo adecuado. Por eso non é casual que un dos bloques deste seminario faga referencia ao marco normativo. Porque unha das primeiras cousas que se pedía no primeiro coloquio celebrado en Santiago do Consello Galego de Museos era un marco normativo adecuado. E nos distintos coloquios sempre aparecía a existencia dun marco normativo adecuado. Xa non entrábamos en si tiña que ser decreto, si tiña que ser lei, resolución ou circular, pero que houbera un marco normativo que se cumprira, como ben decía Paco Fariña antes, e que fora de aplicación, non? E que realmente pois, impedira pois, que as autoridades vayan a inaugurar centros que non están recoñecidos no censo, por exemplo, non? Temos que asumir tamén que en todos estes coloquios, en toda a vida do Consello Galego de Museos, que contou co patrocinio da Dirección Xeral, sempre houbo autoridades inaugurando, pero, como ben decía alguén pola mañá, desaparecían despois do acto inaugural. Só recordo un que se quedou todo o coloquio para tomar notas, non? Ben, a elaboración do relatorio entonces partiu da revisión das conclusións dos distintos coloquios e ver como estábamos nos anos 80, como fomos, que é o que hai que introspección hai que facer para ver onde melloramos, onde incluso poidemos empeorar, e agora é do que falarán os meus compañeiros Xosé Carlos Sierra e Bieito Pérez Outeiriño, non? Calquera dos presentes nesta sala, sexa máis novo ou máis vello, sabe que hai cosas en que se melloraron nalgúns museos, outras que se empeoraron. De forma francamente notable. Houbo incluso museos que desapareceron, citaba eu onte, cando mencionaba Olimpio Liste, que o Museo do Seira, que era unha das coleccións de referencia no mundo da etnografía, a podemos dar por pechada e a calecanto, como se fora un búnker que quedou alí e non se volve saber del, para sirva isto para homenaxear outra vez a Olimpio. E nos asuntos de actividade, nos asuntos de persoal, de conservación, de comunicación, de público, pois ben, calquera pode sacar as súas conclusións, pero nós fixemos este relatorio pensando neso, en revisar que pasou nestes 30 anos de vida do Consello Galego de Museos. Ben, de momento eu non teño nada máis que decir e teñen a palabra os meus compañeiros. Funciona, mira. Sí. Bueno, boa tarde a todos, novamente. Continuando o que indicaba Felipe Arias, este relatorio está fundamentalmente como unha reflexión e produto da aportación de varios profesionais de varios centros integrados no Consello Galego de Museos, e nós os cuatro somos aquí nada máis que transmisores ou portadores deste texto coral, non? En principio, cómpre decir que este relatorio, aparte desa introducción que xa fixo Felipe Arias, trata ou pretende de alguma maneira introducirse contextualizando os museos deste país, os museos de Galicia, e a propia evolución destes museos nun contexto máis amplio, porque somos todos conscientes de que o chamado fenómeno da globalización non é un fenómeno suxeitivo, senón que é un fenómeno real. A globalización é un dispositivo de mundialización e de internacionalización das relacións sociais, económicas, políticas e culturais novo, marcado fundamentalmente pola intensidade e pola velocidade desa interconexión, e que esa globalización non se produce dunha forma simétrica, senón que se produce de xeito asimétrico, aplicando ese principio, ese sistema de hexemonía de Antonio Gramsci, en que en todas as sociedades, sexan sociedades fragmentadas ou sociedades globalizadas, se produce unha relación de poderes, de intereses e de relacións donde uns están na posición de hexemonía e outros están na posición de subordinación. Esto é así e, evidentemente, nós vivimos en un país que poderíamos, de alguna maneira, calificar como unha especie de periferia do centro, en cuanto que formamos parte da sociedade occidental, da sociedade europea, pero, evidentemente, dentro dela non estamos na centralidade nin histórica, nin social contemporánea desa sociedade. Facendo un achegamento á historia dos museos neste país, o que podemos ver con facilidade, non só polos traballos que están publicados, sino por unha mínima observación, é que Galicia non ten unha tradición forte, acusada e consolidada de musealización, o que de algunha maneira explica que o museo como institución non este nin debidamente e sobrada e suficientemente interiorizado na súa comunidade, como tampouco está debidamente asumido polos poderes públicos e polos poderes non públicos, dicir, polos poderes privados. Polo tanto, de algunha maneira, a invisibilidade social do museo, tal como se debe entender que é o museo institución, e feito do que se falou estes días, evidentemente, nestes 30 anos de trayectoria do Consello Galego de Museos, pois evidentemente non se lograron os avances suficientes nin para, digamos, a interiorización social. do museo por parte da nosa sociedade, nin moito menos para que as administracións públicas e outros poderes sociais, incluídos os mediáticos, digamos, entenderan a relevancia que o museo debe ter na cultura dunha sociedade contemporánea. Entón, en ese sentido, eso é algo fundamental. Frente a eso, evidentemente, podemos indicar que temos fortalezas e debilidades, e fortalezas, algunhas delas son as que derivan desas análisis que moitos investigadores sociais ou antropólogos como Urs Hanner ou García Canclini plantexan de que asistimos ao mismo tempo que a un proceso de globalización a dispositivos de desglobalización igualmente potentes, que son os que explican que en moitas comunidades dos chamados países emerxentes, e hoxe falouse tamén deso, como pode ser en Hispanoamérica, México, Brasil ou algúns países andinos, pois evidentemente a museoloxía e o museo este sendo utilizado polas comunidades locais como unha ferramenta de emancipación cultural e como unha ferramenta de afirmación da súa propia identidade colectiva, histórica e social. Evidentemente, nós tamén nos podemos beneficiar deso e, evidentemente, entendemos que hai que traballar nese camiño e tratar de loitar por eses factores de diverxencia que se producen nos procesos globalizadores. Pero, evidentemente, temos tamén que asumir a necesidade de reivindicar e de trasladar á sociedade e aos medios de comunicación e aos poderes públicos e privados que, evidentemente, o museo para a sociedade galega e para a cultura galega, como unha cultura máis do concerto ecuménico e do concerto universal, é unha ferramenta fundamental. Bueno, seguimos, paso. Sí, boa tarde. Nesta exposición que ten casi un formato dun telediario, donde nos imos ir combinando aquí Xosé Carlos máis eu, a relación destas non lle chamaría conclusión, senón destes puntos que de reflexión sobre a situación actual dos museos en Galicia que ven, como xa se dixo, recollido un pouco de todas as conclusións dos anteriores coloquios. E aínda que ambos traballamos en museos e temos como obxectivo a comunicación, pois non temos experiencia no que é a comunicación televisiva, entón eu penso que, eu espero que saia ben e que se poida chegar a entender. Se non se entende moi ben o texto, basicamente, que nós imos intentar resumir ou comentar así moi de corrido, está íntegramente, creo que se entregou a todos vostedes. Bueno, dunha maneira moi breve, creo que, bueno, tamén que a autoría deste texto é de todos os membros do Consello Galego de Museos, non nos podemos arrogar ningún de nós a autoría porque todos participamos ou tuvemos a oportunidade de participar para a súa elaboración. Simplemente a nós nos toca a súa exposición aquí. Ao longo destes 30 e pico anos de vida do Consello Galego de Museos pudemos asistir a varios fenómenos que todos pois pudemos ver dunha maneira quizá cunha parte positiva, pero que ten un aspecto que consideramos pernicioso, que foi o do rexurdimento ou xurdimento das grandes exposicións temporais que foron a imitación de algunhas que se celebraban fora de Galicia, pois tiveron en Galicia un calado moi importante. Estas grandes exposicións, que non obedecían a criterios nin a necesidades moitas veces, nin tiñan unha función, nin uns obxectivos específicos máis que aqueles de mover pezas e mostrar algo para poder inaugurar, pois provocaba esa escasez, pois, esa escasez de recursos que sempre tiñan os centros museísticos, pois provocou aínda un problema máis acuciante, posto que hacia os grandes eventos expositivos, esas grandes exposicións que todos recordamos que se celebraban maioritariamente aquí moi cerca, pero tamén noutros espacios de Galicia, fluían os créditos que non iban cara ás institucións museísticas. E outro aspecto que tamén se tratou onte, que se volveu tratar hoxe, é que é o tema do excesivo control político sobre o tema dos museos, sobre a política museística. Bueno, non sei se se pode falar de política museística, porque non creo que se poida falar de política cultural neste país, pero bueno, un excesivo control da actividade que desenvolven os museos. Este non se centra, este control non se centra exclusivamente, no caso concreto de Galicia, en definir as grandes directrices que deben cumprir os museos, senón incluso na actividade cotidiana en que desenvolven os museos e que corresponderían á dirección ou aos propios técnicos. Incluso, isto xa se comentou tamén aquí outro día, pero é que chega incluso a que é o que hai que dicir fora do museo. Os gabinetes de difusión, os departamentos de difusión do museo perden forza porque serán sustituídos ou son sustituídos polos gabinetes de prensa das consellerías, non? Ese é un tema que está aibando grandemente a libertade que teñen os museos e a necesidade de ter esa libertade para cumplir cos obxectivos que teñen marcados. Da crise. Bueno, outra cuestión da que fala o documento é o tema o concepto de crise, non? Aquí nós plantexamos en que, bueno, plantexa o Consello Galego de Museos que o concepto de crise, evidentemente, non debe ser asumido tal como nos lo queren transmitir, con esa especie de verdade única, no sentido de que a crise é debida a, digamos, a un fracaso do estado do benestar, da sociedade do benestar e, polo tanto, das políticas públicas, non? Senón, debemos entender que é precisamente a crise é non tanto unha crise, senón un desorden do propio sistema que, de algunha maneira, nos afecta a todos nós e que a cultura ten que recibir a mensaxe imposta de que todo gasto público, de algunha forma, é un gasto negativo, de que, de algunha forma, de que os centros como os museos ou como outros centros públicos de tipo cultural sexan mantidos polas administracións públicas, eso é un atraso e non como realmente foi asumido na historia da construción da sociedade de benestar como un avance en canto que o dereito á cultura forma parte duns dos dereitos fundamentais de toda a sociedade. Polo tanto, evidentemente, as crises, que non a crise que nos transmiten, son unhas crises impostadas, non son unhas crises reais e, polo tanto, debemos denunciar ante a sociedade ese feito. E por eso tamén neste documento quixemos plantexar eso, porque tamén na sociedade galega estamos sufrindo esa mensaxe e porque nestes 30 anos de historia do Consello Galego de Museos, os museos que nunca recibiron os favores das administracións na cuantía en que nunha sociedade de benestar deben recibilo, ahora, sin haber tocado, nin siquiera comezado a escalar a ladeira do monte, xa son empuxados novamente cara abaixo, e isto evidentemente debe ser precisamente analizado, dito e descrito. Tamén hai outro aspecto que se recolleu nesta relación, que vai encamiñado ao tema de a indisociabilidade entre museo e patrimonio. O museo non se pode desvincular da idea da recuperación do patrimonio no seu sentido máis amplo, non solamente desde o punto de vista material, senón como a conservación da memoria cultural e de identidade de aqueles povos. Por eso, algúns dos proxectos de pseudo proto para museos non que pensamos que non deben entrar dentro desa consideración de museo, e tamén en relación con este tema do patrimonio e museo, eu creo que se falou hoxe a mañá tamén onte do problema das coleccións das caixas, dese patrimonio importante que está nestes momentos no aire, que non se sabe que vai ser con, que vai pasar con eles. con eles, pero que, sin dúbida, ese é un patrimonio de todos os galegos, isto que é son dúas coleccións nas que se recolle o mellor facer da plástica galega de por lo menos o século XX. Outro aspecto viría tamén en relación con que, ao contrario do que sucede con outras institucións de natureza similar, arquivos ou bibliotecas, os museos sí que teñen unha repercusión clara, poden ter unha repercusión económica no seu entorno máis inmediato. E eu poño como exemplo moitas veces, púñao como exemplo ata hai pouco tempo a Cidade da Cultura. A Cidade da Cultura inaugúrase cun arquivo, inaugúrase cunha biblioteca, son uns centros que non teñen un efecto chamada. Logo, a posteriori, sí que se fai un museo, pero tampouco ten efecto chamada. Pero que os museos sí que poden ter ese efecto, é un aspecto favorable do desenvolvemento social e económico dentro do ámbito no que se xera, non? Hai outro tema que sería o da banalización cultural. E isto pensamos que é consecuencia dunha exaxerada localización ou economicista do tema do patrimonio e do tema dos museos. Esa festivalización da cultura, o que se chamou en algún caso esa disneylandización, é algo que se está a potenciar porque é populista, porque aparece nos medios, porque produce titulares na prensa, pero é un problema para o verdadeiro valor do patrimonio cultural e o dos museos. Estas ofertas, lanzadas desde a propia administración, incumprindo a miúdo a propia normativa de museos, falouse, porque se sacou unha mesa fai un rato, o do Museo do Gaiás, unha institución, un museo de titularidade autonómica, pero que non está creado de acordo coa normativa da propia comunidade autonómica, pero que sí vai por esta idea da festivalización dos grandes eventos que pouco producen para unha sociedade como é a nosa, non? Sí, o centro, tú fas o seguinte. Ah, bueno, no, aquí non nos puñamos moi de acordo. Bueno, hai outro tema que é o das distintas figuras vinculadas á interpretación do patrimonio que están xurdindo tamén nestes últimos anos e que teñen denominacións diversas, pois, como serían os centros de interpretación da natureza, centros de interpretación do patrimonio, e tal, e que en moitos casos, como sucede coa denominada Rede Galega do Patrimonio Arqueolóxico, que tamén se comentou aquí, diséñanse completamente á marxe do sistema museístico do país. En realidad, o que se está facendo é musealizar un patrimonio, que neste caso é arqueolóxico, estase construindo unha rede de centros museísticos para a interpretación do patrimonio arqueolóxico, pero completamente á marxe do que os museos. E logo, unha vez que se intentan poñer en funcionamento, teñen o problema que todos estamos empezando, todos estamos vendo, pero que xa todos predicimos no seu día cando se estaban diseñando, porque se diseñaron completamente á marxe da realidade museística do país. Eu creo que ahora che toca. Outra cuestión da que se fala neste relatorio, e que é unha cuestión compartida por todos os membros do Consello Galego de Museos, é o tema do recoñecemento, e algo que é fundamental para resituar aos museos no ámbito que lles corresponde. É unha reivindicación vella de todos os museos, pero por suposto do Consello Galego de Museos, que é o recoñecemento dos museos como centros nos que se desenvolve unha actividade de coñecemento e, polo tanto, unha actividade investigadora. Pero isto non chega só con que se recoñeza. oralmente, sino que, evidentemente, nas normativas de aplicación, das que falará logo Bieito, nas normativas de aplicación, evidentemente, o museo ten que estar configurado e asumido polas propias administracións como espazos do coñecemento da investigación. De investigación, perdón. Polo tanto, é fundamental que figuren tanto nas normativas que podan ser específicas de patrimonio cultural relativas aos propios museos, para ese recoñecemento, como que a propia legislación que afecta a propia ciencia como dispositivo de coñecemento dunha sociedade normalizada, pois que evidentemente o museo tamén ocupe aí o papel que lle corresponde, un tipo de investigación aplicada, un tipo de investigación ligada basicamente aos bens culturais e ao patrimonio cultural e á difusión do propio patrimonio cultural. Eso é algo central. E vencellado con eso, lóxicamente, todos os mecanismos de interacción entre o museo e a sociedade, os mecanismos de comunicación, e a comunicación tamén é hoxe un ámbito fundamental en cuanto ao coñecemento e a investigación. E, conectado con isto tamén, o asunto da formación continuada dos profesionais dos museos nas súas diferentes funcións en niveis e escalas. É dicir, que evidentemente os profesionais dos museos non somente teñen o dereito a unha formación continuada como calquer outro ámbito profesional, senón que teñen a obriga, lóxicamente, de reciclarse, de ter unha formación continuada. E as administracións deben favorecer e proporcionar as canles axeitadas para que esa formación continuada se produza regularmente e continuadamente. Outro dos aspectos que reiteradamente ten figurado nas conclusións dos distintos consellos galegos de museo é que tamén xa saíu aquí, é o tema da necesidade de contar cun marco normativo actualizado. Falouse xa, non vou profundizar no tema, pero sabedes que Galicia ten unha lei de patrimonio cultural de Galicia que é do ano 95, pero hai un decreto, o decreto que nos, o decreto 314/86, que é do ano 86, 11 anos antes da Lei de Patrimonio, da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que nós, en forma así jocosa, chamámoslle o decreto PI 314/86, ya do ano 86. E, desde logo, que pasou moito tempo, xa no seu momento, cando se publicou, estaba desfasado, a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia non o deroga, senón que o derroga naquelo que se opón á lei, e o que sí pensamos que é momento de que haxa decreto, lei de museos, o mismo dá, pero que solucione bastantes problemas que está habendo, sobre todo, que se dan na administración. Entonces, cuando se trata da hora de creación dun museo, non hai unhas normas que non ten por que ser un decreto, pero igual poden ser unhas instruccións. Bueno, ese desenvolvemento legal, ese desenvolvemento negativo, ou, perdón, legislativo, pensamos que é necesario, porque estáse dando pois este desinterés, isto é produto dun desinterés da administración, pero que se ve, aparte de todo tamén, nese incumprimento ao que xa fixemos referencia antes, de creación de coleccións e de museos pola propia administración ou da propia administración, incumplindo a normativa que é imprecisa, pero que sí está en vigor. Bien, outro aspecto que é tamén importante tratar é o da carencia de dotación de recursos económicos, técnicos, económicos e financeiros. A pesar de que nos últimos anos sí que houbo pois investimento e melloras en algúns dos museos, uns máis que outros, o que sí é evidente é que hai unhas necesidades claras de recursos técnicos, engancharse ao mundo que se nos está vindo encima, non temos que deixar. determinados sistemas de xestión e hai que pasar a outros. O mundo virtual, o mundo hoxe, pode ser unha ferramenta que se pode utilizar, pero a maioría dos museos non teñen esa posibilidade. E por isto hai que dicilo que a entrado o século XXI, a maioría dos museos galegos, sobre todo aqueles máis pequenos, os museos comarcais, os museos locais, que están cumplindo unha función básica no zurcido social desta nosa sociedade, pois carecen dos recursos humanos suficientes para poder cumplir cos requisitos ou coas funcións mínimas que un museo ten encomendado polo simple feito de ser un museo. Bueno, antes hai un momento falábamos do tema do coñecemento de investigación e entre ese coñecemento e investigación naturalmente está o tema dos públicos, dos usuarios e visitantes dos museos, que lóxicamente deben ser comprendidos e analizados, e aí tamén neste relatorio hai unha posición autocrítica por parte dos museos que integramos o Consello e que nos lembramos a nós mesmos da necesidade de buscar vías e dispositivos para conectar, para enlazar novamente cos usuarios, co público, tanto co público visitante foráneo como sobre todo coas nosas comunidades máis próximas, cos nosos veciños. E en ese sentido, tamén plantexamos a necesidade de ser testemuños dos cambios, dos acelerados cambios que, curiosamente, nos últimos 40 anos, por tanto, casi ao mismo tempo en que leva o Consello Galego de Museos funcionando, entre 40 e 30 anos, este país, Galicia, sufriu unha transformación acelerada, fonda, profundísima. Outro día Antón Vaamonde falou deste asunto, en que de unha sociedade cun equilibrio rural-urbano a favor do mundo rural hasta os anos 60, 70, pasou a ser maioritariamente unha sociedade urbana e, polo tanto, a forma de conciliar e de concertar as memorias e as identidades sociais dos actuais habitantes de Galicia ten que, lóxicamente, temos os museos que enfocala de outra maneira. E isto é un tema que nos afecta a todos os museos independentemente da temática que cultivemos ou da especialidade do museo na que traballamos. Por tanto, entender a sociedade de hoxe e tratar de empatar con ela tamén é un reto, que non somente é un reto das administracións, sino que é un reto tamén noso, dos equipos que conformamos as plantillas dos propios museos. Tamén hai unha preocupación pola necesidade de introducir novas formas de xestión dentro dos museos e buscar ao mesmo tempo novas formas de financiamento, sobre todo nos momentos en que se está a vivir. Pero hai que ter tamén cuidado coa introducción desordenada de modelos organizativos propios da empresa privada, que sí ten algúns que sí se poden, que poden ser positivos, pero ten outros que lóxicamente van ser moi negativos. Estase vendo como, xa se dixo tamén, como se prescinde de directivos científicos e técnicos para sustituirse pois por xerentes ou xestores de recursos económicos que cada vez están tomando máis peso nas direccións, na decisión dos centros sobre cuestións que non lle corresponderían, sobre organización de programacións, etcétera, etcétera. Isto levaría un pouco ao que sería a deshumanización do mundo do museo, a terciarización do museo, e porque o museo vai levar tamén as de perder, posto que desde esa óptica da empresa, o museo, si se fai unha avaliación, vai ser unha empresa non rendible, con o cual unha empresa prescindible. Unha acotación final. Cando falamos de todos estes temas, cando se fala de recursos humanos, de recursos económicos, de públicos, temos que ter moi en conta onde estamos. Estamos en Galicia, e xa decía ao comenzo que o Consello recolle museos moi diversos, moi diversificados. E que quero dicir con esto? Que temos que ter presente que a A importancia dos museos non está en función do tamaño, non está en función ni tampouco da trascendencia que nos queren facer ver os medios moitas veces, non? Entón, no Consello Galego de Museos temos exemplos abondos de eso que hai tempo se chamaban os pequenos museos, pero que cumplen un labor fundamental dentro do seu territorio. Se me veñen á cabeza, por exemplo, tres exemplos que eu quero citar. O Museo da Fonsagrada, aquí representado, o Museo de Melide e o Museo da Capela, non? Son museos pequenos, son, si queremos, coleccións, porque se lles aplicamos a plantilla de museo, mellor non chegarían ao nivel de museo, pero que fan un labor impagable desde o punto de vista patrimonial, desde o punto de vista territorial e, polo tanto, en favor da comunidade. Ao Consello Galego de Museos, creo que falo por todos, nos interesa moito esa diversificación. Non se trata de que todos nos equiparemos aos museos máis grandes con máis recursos e con tropecentas persoas traballando, que non é o caso, non? Probablemente nos museos grandes acaben solucionando a crise con gardas de seguridade e azafatas, e punto, non? E externalizando o resto dos temas, e nese momento os pequenos museos seguirán traballando con unha, dúas, tres persoas actuando no territorio, recollendo patrimonio e, polo tanto, facendo que o Consello Galego de Museos sobreviva. Ben, a seguir, ábrese un turno de intervencións sobre a temática que se expuxo aquí arredor dos problemas dos museos en Galicia. O gaiteiro pode con nós outra vez. Sí. Bueno, boa tarde. Nada, xa estamos rematando estas magníficas xornadas que nos permitiu a todos un pouco coñecernos dende diferentes eidos e xerárquicos e de coñecemento. E, bueno, eu un pouco máis que nada quería apuntar, porque me parece que non é boa esa perspectiva que en xeral se ten de a empresa quérese lucrar e o resto non. No sentido de que, sobre todo, a un nivel de organigrama, de estructuración, de plantexamentos, ao mellor, se se quere, de marketing, de publicidade, moitos aspectos que se xeraron dende o mero interés lucrativo, dende a empresa, vaya, son moi útiles se os intentamos aplicar a outros obxectivos. Se o mellor o noso obxectivo final, en vez de ser cuantitativo, pois é cualitativo, ou é empoderar unha sociedade, ou se se cambian eses obxectivos, sí que creo que é unha moi boa ferramenta. En moitos casos, sobre todo para iso, para que se sexa rentable por un mesmo, non dependendo nin... E bueno, era máis que nada apuntar iso, a verdade, e facerme eco da magnífica idea que creo tivo un compañeiro da sala de Fonsagrada, de que é intentar aproveitar este tipo de reunións para que, de verdad, non só plantexemos problemas, sino porque iso xa o sabemos todos, sino que eses problemas postos en común xeren a lo menos aventurarnos a algún tipo de solución, ou a lo menos a acción, que iso xa é bastante, e visibilizar eses problemas, para ver se entre todos e para o próximo xa conseguimos outras conclusións. E nada, gracias. Felipe. Bueno, gracias pola reflexión, que tomamos nota dela, pero bueno, na primeira parte, bueno, creo que con ese enfoque podemos estar todos basicamente de acordo, e no último que indicabas, este relatorio non solamente plantexa problemas, o que fai é unha reflexión é un balance, un balance de 30 anos, e o que se destacan son aqueles problemas non resoltos e aquelas solucións que sí poden ser enunciadas. Ora, a solución por parte dos centros solo hai unha que, como ti ben decías, o traballo e o compromiso por parte dos profesionais en sacar adiante nas condicións que sexan as institucións nas que operan. Pero, evidentemente, isto non quere dicir que somente cos propios medios humanos, que encima son limitados, se podan, digamos, ofrecer alternativas moi sólidas ao que se nos vén encima, non? E a herencia que trasladamos, porque eu quero insistir moito no que dicíamos ao principio, de que non estamos falando de unha situación de crise que proceda dunha situación anterior de bonanza. Pasamos dunha situación de, digamos, de moitas limitacións a unha tendencia cara á precariedade. E ese é o tema, que é distinto. Estrutural, o concepto de estrutura e de conxuntura, como sabes, é moi discutible, non? Sí, no caso concreto dos recursos humanos, no que os museos de titularidade estatal e xestión transferida, hai que dicir que a última modificación ou última dotación que se fixo nos museos de Galicia foi no ano, se non me equivoco, 97, 96, 97. Dende entón, houbo algunha modificación puntual no que son os museos que deberan ser o baluarte, ou por lo menos o espello no que se miren os demais museos, que son os museos de titularidade estatal e xestión transferida. A precariedade é tal que impide que se poida desenvolver correctamente, porque é que era do ano 97, a última RPT, modificación, non? E entonces, eso falando exclusivamente de persoal, pero eso pódese trasladar a todo o demais. As infraestructuras, os museos medran as cousas, as funcións que tes que facer todos os días, non medra o persoal, non medran os recursos bueno, e xa non falando dos financeiros, porque maioritariamente desde o ano 2009 os museos 90% no capítulo 6 de recorte, 90, en algún concreto 96,34% de recorte do ano 2009 ao ano 2011. 96,34% de recorte no capítulo 6. Con todo, eu quixera resaltar, e os compañeros estarán de acordo comigo, en que dentro do Consello de Museos e fora do Consello de Museos, os museos de titularidade estatal somos considerados privilexiados. Claro, porque temos, polo menos temos pouco persoal e cada vez menos, pero temos persoal. Temos cada vez menos actividades, pero temos algunha actividade. E temos a porta aberta, non? Hai moitos museos que, como decía antes, morren polo camiño e que non poden atender as mínimas necesidades. E isto que nos anos 80 se reclamaba, porque parecía que era de caixón, se me permiten a expresión pedestre, pois claro, agora parece que é normal que os museos teñan que morrer e que os museos teñan que cerrar, non? E ese o problema é, xa o falamos varias veces entre nós e comentándose xa nas tertulias, que a sociedade xa non nos demanda, dice, a esta altura, co que estamos pasando, encima vamos ter que pagar os dos museos. E tes que escoitar isto. Sí. Eu que quixera engadir tamén a eso outra cuestión, que efectivamente o que acaba de dicir Felipe Ares en relación aos museos de titularidade estatal é certo, pero que despois están todos os demais que xa parten dunha precariedade que esa sí que é estructural, porque desde o principio do seu nacimiento de moitos deles, e o propio museo que nos preside, que preside o Consello Galego de Museos, que é o noso referente, porque así o asumimos e aceptamos todos, que é o Museo do Pobo Galego, pois evidentemente con moi poucos recursos fixo un labor, digamos, faraónico nestes 30 anos. E agora está precisamente pasando por unha situación bastante problemática en cuanto a recursos, Pero, lóxicamente, se habilitan fórmulas de imaginación, pero claro, a imaginación nunha sociedade como esta non é un corsé que se dilata, sino que é un corsé bastante ríxido. E, evidentemente, en ese sentido, pues, efectivamente, si do Consello de Museos os de titularidade estatal teñen moitos problemas, que os temos, e imaxinádevos o resto, non? E despois, insisto, o Museo do Pobo Galego, que debía ser un museo mimado por cualquier comunidade, porque o seu elemento cabeceira, o seu referente, evidentemente non pode ser asumido que teña que pasar pola situación pola que está atravesando. Sí, yo quería hacer un comentario. Estoy muy agradecida por las conclusiones, porque además me parecen una síntesis fantástica de la historia de los museos, ¿no? Yo no diría no en Galicia, sino en muchas partes. Y yo quería apoyar o dar un poco la batalla por empezar por cambiar algunos conceptos semánticos, porque si todos estamos de acuerdo en que el museo no es un espacio de consumo y no está sometido a las lógicas de mercado, porque si lo está, desaparecemos. Yo propongo ir cambiando el concepto de públicos y de usuarios, que es un concepto muchas veces peligroso porque está vinculado a este consumo, y empezar a hablar de participantes y de ciudadanos, y de este modo empezar a cambiar esta visión, ¿no? Un poco de los museos no como un espacio prescindible, sino como un espacio de construcción de ciudadanía, ¿no? Sí, por decir algo. Os que peinamos canas cando as podemos peinar, sabemos que pasamos dos visitantes aos usuarios, despois foron clientes e ahora son consumidores. O que temos que intentar es que en vez de pasar a consumidores, pasen a cidadáns. Para quien esté interesado, yo tengo publicado en la revista ICOM una reflexión sobre clientes, visitantes, porque me parece interesante porque la palabra visitante en castellano tiene muchísimas acepciones, incluso se dice visita médica rápida y figuradamente muy rápida, que no sirve casi para nada. Entonces, si alguien tiene interés en eso, allí tiene todas las acepciones sobre visitante, cliente, y efectivamente yo creo que la percepción de que seamos todas esas cosas que quieren que seamos, o emprendedores, tampoco. Queremos ser gente feliz que va a un museo y que es más feliz al salir que cuando entró y aprendió algo, y por tanto somos mejores ciudadanos, mejores personas y además más políticos, aunque eso le moleste a mi ministro. Y solamente para acabar, yo soy especialista en poner frases en las convenciones. Esta no sirve y a consecuencia de mi desayuno de esta mañana no sé a qué filósofo pertenece. Creo que a Schopenhauer, pero no lo puedo jurar. Y era muy simple. Dice, vencer, eso está al alcance de cualquiera. Resistir es lo importante. Resistiremos. Algunha intervención máis? Bueno, como final, quixera retomar un pouco que a proposta que se fixo no día de onte sobre o problema dos fondos das dúas antigas caixas do Foro de Galicia. Este coloquio, evidentemente, pódense extraer as conclusións que poderían ou deberíamos facer, pero entendemos que sendo un seminario no que se dé a coñecemento por parte do Consello de Cultura sería a participación dos ponentes ou o que se tratou, un resumen das cousas tratadas, eso sí, e pode haber a proposta de que na parte esa que di, que se fala no texto que se resumiu agora da indisociabilidade de patrimonio e museos, apoiándonos en eso, que poida colocarse ao final, que é unha das cousas que o seminario tratou, non en profundidade e tal, é a situación na que se encontra as coleccións de arte, non só son pictóricas, de arte, das antigas caixas de aforros. Como se comentou aquí, hai unha parte desa colección que está considerada como activos financeiros, por canto, o que son pezas, cadros, esculturas de autores que teñen un precio moi contrastado no mercado internacional e, por lo tanto, se trasladaron a ese outro caixón dentro do mundo financiero que son os activos. Pero fora deso, o resto das coleccións deberían, evidentemente, e eso tamén intentalo, por suposto, pero máis difícil, pero deberían reingresar a Galicia, que é onde corresponde. Non sei se os que están aquí presentes de Lugo quixeran incluir, xa falando de patrimonio, algo sobre o problema dos fondos arqueolóxicos de... Como se Arqueolóxicos non, arqueolóxicos. Bueno, sí, hai pictóricos tamén, pero de... De Álvaro Gil. Aquí hai xente de Lugo, non sei. Censura. Que hai censura? Que? Hai censura. Falamos antes, no sentido de que agora mesmo están en negociacións a Diputación Provincial de Lugo cos herdeiros de Álvaro Gil Varela, co cual non vamos a pronunciarnos ao respecto hasta que sexan oficiais os resultados desas negociacións políticas non técnicas, sina que non estamos agora mesmo. De acordo? Moi ben, gracias. Entonces, se lles parece, se incluiría ao final dese texto explicando un pouco o tratado aquí e algunhas consideracións que están expostas xa nestes textos e nos resumos que vostedes entregaron, con un apéndice dicindo que se mostrou a preocupación polo estado deses fondos pictóricos que foron adquiridos co aforro de todos os galegos e fundamentalmente, porque a Caixa de Aforro traballaban ese caladeiro polo aforro dos emigrantes. Sí, bueno, claro, evidentemente, seguindo a traxectoria do Consello Galego de Museos, aínda que hai unha diferencia entre os coloquios e o que é hoxe este seminario, hai a previsión de publicar o aquí tratado, como seguindo a línea dos tomos anteriores, que me parece que o dixen cando se inaugurou o coloquio este, son un referente limitado, evidente que é limitado, un referente para unha bibliografía da museística en Galicia. Bueno, agradecéndolle a todos vostedes, a súa participación, en primer lugar aos señores relatores, agradecerles especialmente a exposición de coñecementos de interés inmenso para os que traballamos un pouco neste campo no noso país, e a todos os asistentes, por suposto, e agradecer a unha asistencia tan notoria, que non é moito costume aquí en este tipo de temáticas, non? E, sobre todo, e ao final, agradecer ao Consello da Cultura Galega o apoio e a organización deste seminario sobre este estado da museoloxía actual. Moitas gracias a todos ustedes. Boa tarde. Imos proceder á conclusión do coloquio do situación actual dos museos galegos. Están na mesa Felipe Arias Vilas, director do Museo do Castro de Viladonga, Xosé Carlos Sierra, director do Museo de Ribadavia, e No, ese non. Bieito Pérez Outeiriño, director do Xenuíno Museo das Peregrinacións de Santiago. Na carpeta que se facilitou a todos vostedes figuraba o texto elaborado polo Consello Galego de Museos sobre a problemática destas institucións en Galicia. Os que me acompañan na mesa van facer unha síntese daqueles puntos, daqueles aspectos que, dende a experiencia que nos dieron os coloquios organizados e das experiencias que se produciron noutros lugares, noutros contextos inmediatos a nós, creemos que poden centrar con certa obxectividade, ao menos, a todos os problemas que atinxen ao mundo dos museos no noso país, que son abondo e que veñen arrastrados xa desde hai moito tempo, pero que na situación actual entendemos que se están a agravar. En 2008, se celebraron 10 coloquios galegos de museos que tiveron as súas actas. Os tres primeiros reunidas nun só tomo e despois cada tomo coas súas actas, coloquios que reunían a profesionais e a centros de Galicia, pero tamén se enriquecían coa presencia de xente de fora, de fora de Galicia, de fora de España e de fora da Península Ibérica tamén. Os coloquios se dedicaban a distintos temas, a veces a un tema, a veces a dous temas, eran coloquios rotatorios, se viaxou por toda Galicia facendo estes coloquios, que, como digo, teñen todos presentes nas actas que están a disposición de todos vostedes e que están á venda, ademais, porque sería un motivo de ingresos para o Consello Galego de Museos. A cuestión é que estes coloquios e o propio consello, o funcionamento do Consello Galego de Museos, que obviamente era sin afán de lucro, os coloquios se facían gracias ao patrocinio da Administración Autonómica, da Consellería de Cultura, en concreto a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, pero é o ano 2008 cando é o último ano que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural financia, patrocinou estes coloquios e a publicación subseguinte das actas, polo cal, desde o ano 2008 non se celebran coloquios. E, de feito, este seminario que temos nós aquí non quere ser un coloquio máis de museos, aínda que algúns o poidan pensar, senón pois, unha cousa distinta que nos sirve para reunirnos, para falar de temas dos que xa vimos falando, pero non é a continuidade dos coloquios. O digo por si alguén pensa que este é o 11º coloquio galego de museos, que non o é como tal, non? De aqueles 15 ou 16 museos orixinarios, centros orixinarios, se pasou, me parece que 28 ou 29 no momento actual, ahora non recordo a cifra exacta, onde están, insisto, museos públicos, museos privados, museos da Igrexa, que ben é certo que participan mínimamente nas actividades e incluso na presenza. É unha asociación que non paga cuotas, entre outras cosas porque os museos non teñen para pagar cuotas, non? Pero o da cuota xa, á hora da verdad, é o de menos, porque o que interesa é o contacto e a tratar de abordar os problemas conxuntamente. Ben, para ir rematando a miña parte. Á hora de afrontar este seminario, o Consello Galego de Museos pensou que había que facer un relatorio común, un relatorio do propio Consello, que dera un repaso a estes tres décadas, a estes 30 anos de vida dos museos en Galicia, e empezamos por unha cousa elemental, e era revisar as conclusións dos 10 coloquios de museos celebrados desde 1981 ao ano 2008, non? Como todos terán a experiencia, cando se miran as conclusións de todos estos dos congresos, seminarios, o primeiro que se ve é que as conclusións se repiten e as peticións se repiten. Ese é un indicio horrible, un indicio fatal de que efectivamente non se resolve nada do que se pedía e continuamente durante Todavía. Ten a palabra, en primeiro lugar, Felipe Arias. Ben, a min tócame facer unha pequena introducción a este relatorio común do Consello Galego de Museos. Para falar do Consello Galego de Museos, hai moitas persoas nesta sala que saben perfectamente de que falamos, pero hai moita xente nova e xente de fora, xente foránea, fora de Galicia, que non sabe de que estamos falando, cal é o antecedente, cales son os antecedentes deste Consello Galego de Museos que organizou este seminario patrocinado polo Consello da Cultura Galega. O Consello Galego de Museos, que moitos pensarán polo nome que é unha especie de institución ou de organismo oficial, non é tal cousa. En realidade, naceu a comezos dos anos 80, 1981 concretamente, naceu pola necesidade que moitos dos profesionais que naquela altura traballábamos en Galicia, en museos, tiñamos de reunirnos, de coordinarnos, de falar de temas comúns, e se barallou que, non sei que pasou co micro, pero me oyen igual, seguramente. Se barallou a posibilidade de facer incluso unha asociación de profesionais de museos, como había outras e como hai outras. Daquela hubo contactos incluso con unha cousa que era un organismo que era a Asociación de Traballadores de Museos de Cataluña, pero o caso é que ao final se chegou á conclusión de que o mellor era facer o que se fixo, que un Consello Galego de Museos chamado así, pero en realidad é unha asociación de centros, é unha asociación de museos, non de persoas, sino unha asociación de centros acollido á lei. que había entón, a lei de 1964, creo que era, de lei de asociaciones de ámbito estatal, lóxicamente, naquela altura. Ben, isto xurdiu, xa digo, como necesidade de poñernos de acordo, de coordinarnos para moitas actividades. O certo é que empezamos 15 ou 16 museos, entre os cales estaban, hai que dicilo, prácticamente os máis importantes no sentido dos que tiñan máis visibilidade pública, de dependencia pública maiormente. É certo que tamén algúns museos da Igrexa, algúns museos privados, e tivemos, se me permiten a expresión, tivemos un éxito que non preveíamos, éxito relativo, todo é. Por que digo isto? Porque a partir deses anos, dos anos 81, 82, 83, se estableceu, entre outras cousas, e non é pouco, o costume de ter coloquios galegos de museos aproximadamente cada 2 ou 3 anos, e así se fixeron 10 coloquios de museos, e ademais se produciu unha coordinación entre profesionais e entre centros que chegou a ser pois motivo de envexa de outras comunidades, mesmo de Cataluña, na que nós, en principio, nos mirábamos, non? Desde Cataluña dicían, non, é que vos tedes uns contactos que nós neste momento non temos, non? O certo é que, efectivamente, hasta o ano 1900,